que la vamos a invitar a que busque un sombrero con Patri y con... ¡Un fuerte aplauso a Patri! Y a partir de ahora les tocará a alguno de vosotros, ¿eh? Y no es el no, ni esconderse, ¿eh? Miren que a algunos les conozco el nombre, ¿eh? ¡Ajá, ajá! Cuando quieras, Pipo. Un fuerte aplauso. Las mosqueteras siempre a rescatar y ser solidarias. ¡Vamos, con los aplausos! Que yo conozco una por aquí que se llama Natalia. ¿Estará Natalia por aquí? ¿Alguien la conoce a Natalia? A ver, a la de 3. 1, 2, 3. Natalia, Natalia, Natalia. Vamos, Natalia. Vamos, vamos, vamos. Un fuerte aplauso. Los peques se pueden sentar, rapidito. Todos, vamos. Natalia, muy bien. Y tenemos a otra también, Fátima, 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 Fátima. Y ya saben las que tienen que venir después. Marina, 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 Marina. A ver ese aplauso, Marina. Y no faltaba más. Susana, Susana, Susana. Ah, que sí. Bueno, lo único que vamos a pedir es que se busquen un espacio. Y saben bailar twist, ¿no? ¿Saben bailar twist? Bueno, la gente igual nos ayuda a bailar twist. Vamos a bailar twist. A ver, el resto sentaditos. Van a tener que hacer lo que les digo yo, ¿vale? Sí, aparte va a haber una música que vamos a bailar todos. Cuando quieras.
de costillas del principio al fin. Para vosotros el regalo. ¡Ah, qué bueno! Color verde esperanza, azul y amarillo. Muy bien. Y ahora sí, con ustedes tengo el honor de presentar a un amigo que ya es también nuestro padrino, que es el Mago Marco. Los sorprenderá con ilusión. Vamos a ver qué es lo que va a hacer. Con un fuerte aplauso, el Mago Marco.
Patito, un poquinho de luz, podes dar? Bueno, eu son o Mago Marco, veño dende Mos, e para mí é un placer enorme estar colaborando con Pequitas e con Patricia, claro. Fai falta moita xente como Patricia e como Pequitas, porque estamos nun momento moi difícil e quen ten que botar a man aos máis necesitados temos que ser nós. Non pensemos que vão ser os gobernantes e cousas así. Somos nós os que realmente nos facemos a vida máis fácil. E, ao mesmo tempo, se nos divertimos, é unha maravilla, que sí? Sí? Bueno, pois pido un aplauso para Pequitas e para Patricia, claro que sí. Bueno, e seguimos. Ahora sí que me facía falta a axuda de unha persoa. Tiña que ser de unha... No, tiña que ser unha chica. Unha chica... Tú, te regalaron algún anillo? Tens algún anillo que te regalaron? Neste momento, non? E o teu compañero do lado tampouco? Non hai nadie que lle regalara un anillo? Usted sí. A ver que ten a man escondida. A ver. A ver esas más. Non, que non ten. Nadie ten anillos. Ah, teña que a señora. Venga, un aplauso para ela, que se vai a axudar. Venga. Os anillos, as pulseiras, os fios, e aparte se son regalados, transmite moito sentimento. Ese anillo, un que fora regalado. Foi regalado? Pois os anillos sí que transmiten os sentimentos, o ouro, a plata, e entón vamos intentar que se manifesten aquí eses sentimentos. Non pensemos en groserías nin cousas do estilo, é magia e ilusión, nada máis. E podes aguantar o teu anillo un momentiño e temos aquí unha caixiña que te vou pedir que o pongas adentro. Si, sujeta a caixiña, aí está, non? E vamos enseñar aquí unha mesita que fixo o meu pai, que é carpinteiro. Aquí está. E vamos intentar que o teu anillo... Non, espera, poñémolo por arriba. Aí está. E vamos intentar que o teu anillo se manifesten os sentimentos, vale? E con unha música moi bonita que me vou a poñer, que xa está por aí que vai facer falta, xa, vale? Un aplauso para Soraya. Que realmente ten moito sentimento que te regalou este anillo. É o tuyo, non? A ver, un saludo, un aplauso máis, venga. Bueno, pues nada, seguimos
a ver que temos máis por aquí. A ver que temos máis por aquí, que algo habrá. Habrá algo máis, a ver que temos. Moi bien. Pois agora sí que me facía falta a axuda do patito. Vos podes axudar un momentito? Sí? Non é para aquí para arriba, é para me darse a mano aí nas luces, porque tens que baixar un poquito as luces, mas para iso facíame falta. Mira, vámonos centrar, espera un poquito. Mira, podes me guardar as palomas? Sí? Porque me vai facer falta o asiento. A ver, non, ten que ser patito, Despois collémonos todas. Mira, a pones aí, elas non te escapan, non tengas medo. Aí está. Unha se foi. E outra por aquí. Así está. Venga, un aplauso para Patito. A palma está aí adentro, se pode, vale. A ver, despacito, tú tranquilo. Bueno, e ahora sí que me facía falta a axuda de unha niña. Me podes axudar tú? Como te chamas? Patricia. Venga, sube. Patricia, importas de sentar aquí un momentito? Para que limpiamos un pouco, porque estuveron aquí as palomas, sentamos, limpiamos así un poquito, e ahora queres que te axude ou és capaz? És capaz? A ver, sí, un aplauso para ela, claro que é capaz de sentar no asiento, como tomar. Patricia, non? Patricia, vamos a fazer aquí unha experiencia, e para esta experiencia, vamos esperar que Patito guarde as palomas, a ver se foi capaz, eu creo que sí, ela vale para todo. E vamos facer aquí unha experiencia con Patricia. E para iso, vai a ver, Patito vai baixar un poquinho a luz, porque, a ver, non é para vos engañar, porque habéis de pensar vos, mira, queres tomar o pelo, quer baixar a luz para non mirar a trampa, e ao revés, baixar a luz para mirares o xogo, sabedes entender por qué? Ahora ven Patito para aquí, e se non as baixo eu, non hai problema ningún. A ver, vos baixando eu, vale? Aí está. E con unha música moi bonita, empezamos.
Pues un aplauso para Patricia. Muy bien. Pues nada, seguimos. A ver que temos máis por aquí, temos algo máis. A ver que podemos facer máis por aquí. Agora sí que me facía falta a axuda, mas agora había que subir un poquito a luz. E facíame falta axuda. No, desta vez ten que ser unha persoa maior tamén. Non maior. No, ten que ser un señor. Porque, non sei se sabeis, Patito non vos contou, que hoxe vai haber outro mago máis aquí, está dentro público. É un secreto, é unha sorpresa. E para iso, temos a axuda... Usted, pode me axudar? Sí, usted de verde. Venga, un minutinho solo, venga. Venga, que bonito, venga. Non? Bueno, pois non forzamos, Non forzamos. Bueno, pois, ese señor sí, sí que vai a axudar. Un aplauso para ele, venga, claro que o merece. Aí está. Bueno, pois, como os dicía, este señor é o outro mago que tiña que actuaros aquí. Estaba aí medio descansado, mas agora vai actuar. Hola, como se chama? Checho. Un mago Checho, claro que sí. Encantado de conocer. Bueno, xa sei que está emocionado, vamos a saludar, pero tranquilo. Bueno, pois nada, vamos... Vienes preparado? Checho, dixeste? Vienes preparado para facer máxia hoxe? Non velleste? Hombre. Como vai facer Checho máxia se non trouxo... Falta algo, non? Unha chaqueta de mago, polo menos. Menos mal que eu me acordei e trouxe a miña primeira chaqueta de mago, que foi a miña avoa que me fixo. Mira, non importa se non poñer aquí por aquí? Así. Mire, que pedían que puser as mans así. Porque xa le vou explicar, porque para esta chaqueta non fai falta poñer as mans. Xa vai entender por qué. Isto posámoslo por aquí. Aquí está. E collemos a chaqueta que me fixo miña avoa. Mira que chaqueta bonita me fixo, As avoas son moi ricas, moi corriñas, mira. Te gusta? Así xa outra cousa, non? Bueno, pois vamos a vestirla aquí a Checho, non? E non fai falta que metas as mans. As mans aquí, mira, aquí teño os buratiños para meter as mans. Eu vou poñer as mans, vale? Isto vai poñer a parte principal do mago. Sabe qual é? Sabes qual é a parte principal do mago? É a parte histriónica. Non sabes que dicir? Pois eu tampouco. Mas como é unha palabra con tanta potencia, unha palabra tan fuerte, me apetecía dicirla. Bueno, non. Sei que aquí é as expresións. Checho as ten, non? A sonrisa. A ver a sonrisa. Hombre, un aplauso, por favor. Aí está. E vamos vestir a chaqueta de mago. Aquí está. Vamos vestir aquí a chaquetiña. Bien. Por aquí. Así. Y por aquí tamén. Aí está, hombre. Foi feito a medida, sí ou non? Bueno, pois agora o que temos que facer vai ser practicar un pouco, vale? E para practicar, o que pedía é que mirara para a súa direita. Mire para a súa direita e ora para a súa esquerda. Ora en frente e unha sonrisa máxica. A ver, hombre, isto hasta parece que entrenamos, Bueno, pois nada, ahora é só empezar, non? Está preparado? Se quer tamén podemos bailar, Sí, podemos bailar. E, hombre, se bailamos e facemos ben, vamos ter moitos aplausos. Se facemos mal, nada. O que nos poden tirar é tomates e pepinos e cousas así. Aplausos, nada. Bueno, a de 3, empezamos, vale? 1, 2 e 3. Ladies and gentlemen, this is Mambo number 5. One
sacamos la chaquetilla. Un aplauso más que merece, venga, ahí está. Bueno. Que temos máis por aquí. Aí está. Vamos a sacarle aquí a chaqueta, porque fai un pouco de calor, non? Un poquinho fai. Bueno. Pois un aplauso máis para ele, venga, aí está. Bueno, pois seguimos, e agora chegou o momento de facer un pequeno homenaxe a un dos mestres da magia. Non sei se ouviste falar de Houdini alguma vez. Pois Houdini era un mago excepcional, especialista en escapismo. Ese mago, naqueles tempos, simulaba pequenos robos para ser encarcelado e despois aí conseguir libertarse das cadeas da opresión. E hoje vamos tentar facer un pequeno homenaxe aquí. E para iso facía falta un señor que estou mirando aí, que está con moita atención. Usted me pode axudar? Sí, é un minutinho solo, venga. Aí está, un aplauso para ele, aí está. Bueno, e agora aí me falta a axuda de un señor fuerte, moi fuerte. Ten que ser moi fuerte. O señor de verde non é, non? Bueno, non pasa nada. Mas hai un señor ali de azul, que mellor que sí, non? Venga, un minutinho solo. Un aplauso para ele, venga. Non, trae a chaqueta. Traia. E vista. Porque aquí fai moito frío, Aí non hai nenhum calor? Sí. Mira, non ten cartera de nada. Ten cartera nos bolsillos? Non? Vale. Como se chama? José. Encantado, José. E como se chama? Fermín. Encantado, Fermín. Moi ben. Pois nada, vamos facer entón o pequeno homenaxe a Houdini, o escapista. A ver que temos por aquí, algún material. Temos por aquí unha corda. Unha corda que, a ver aquel señor, a ver se pode examinar, a ver se é unha corda resistente. Vexa, vai examinar. E teño por aquí tamén unhas alcemas da época e uns cordeles tamén. A ver, vamos a pulsar aquí. E ora, Fermín, se te importas a mirar se están resistentes, se rompen, e ustedes poden mirar as alcemas, son de aceiro, se ten alguna trampa aí, se soltan, se algo. Non? Están ben? Sí? E a corda, está ben tamén? Sí? Mira, xa que estás con corda, queda moi mal tirar as cousas. Mira, podes vir hasta aquí, un momentinho tamén. Ben, é un momentinho solo, venga. Un aplauso para ele, venga. Aí está. Bueno. E agora temos aquí unha pequena cabina oscura. A tela era das mantas que se facían naquele tempo. Non sei se mirades que é unha tela moi antigua. E entón a tela tamén é dese tempo. Por iso vamos poñerla por aquí, porque vai nos facer falta para despois. Pesámonos aquí. Aí está. Moi ben. E agora sí que quería mira, Fermín, podesme atar por aí, pasas polo medio das cadenas, pasas un cordelinho aí polo medio. Mira, Fermín, podes apertar máis, non, máis arriba, venga. Aí está, Fermín, e das dous nudos para que non se suelte. 2 ou 3, os que creas ti ben para... Sí, 2. Carai, Fermín. Que ben ata, Fermín. Fermín, é mariñeiro ou algo? Bueno, mas conocimientos tes, xa se nota ben. Mira que se non sou capaz de me soltar, mas tengo que me soltar tú. Bueno, e agora aquí por atrás tamén, se me podes atar. Cuidado aí por atrás, venga, aí está. Bueno, como te chamas? Martín, Fermín e José, non? Carai, que memoria tengo. Aí está. Bueno, pois, a ver se acaba aquí. Mira que está empeñado a atar, moi ben. Bueno, agora faríamos falta a corda. A corda, colles que unha punta e o teu outra, vale? E veñan para diante. E usted tranquilo, usted está a inspeccionar a ver se a cousa vai ben, non? Estirar as cordas para lá, outra para aí. Aí está, moi ben. E agora... Estirar a corda, estirar, para ver máis ou menos onde é o medio. O medio será por aquí, non, Fermín? Non, José, é por aquí, non, José? A o medio. Bueno, entón metemos aquí o pescozo e agora
A ver se podeis dar un nudo aí, dous para que non se solte. Sí, un nudo. Sí, aproxima as cordas, chega as cordas aquí ao centro e dais un nudo. Como fixestes aquí, así, pasáis, dai un nudo aí no pescozo, así, un nudo normal e corriente. Aí pasas a corda, iso, e tiras para lá. Claro, agora, atención, agora aquí é cousa delicada. Hai que, non se pode apertar demasiado, hai que seguir respirando, pois non podemos seguir o xogo, esa é unha cousa importante, vale? Non podeis apertar un poquinho máis, venga, aproximaino, con xeito, aí está. Bueno, damos un máis para que non se soltese, se non vais a soltar, aí está, moi bien, fantástico, aí está, e agora, con a punta da corda, a punta, aí está, e pásame por medio do brazo, aí por medio, e tiras para lá, e tiras por medio do brazo, e tiras para lá tamén, aí está, moi bien, así. E agora, dá unha volta máis, unha voltinha máis, pasa outra vez por medio do brazo, outra vez polo medio, e para lá, aí, moi ben. Bueno, pois, agora que xa que estamos, un nudo aí no centro, un nudo máis, como fixestes arriba, aí está, moi ben, dous para que non se solte, outro máis, aí está, moi ben, aí está. E agora, xa que estamos, gastamos o resto, polas pernas, o que querades, venga, apartar por aí, e tamén, que me olvidado de dicir unha cousa, debía ter dito antes, non, vou seguir a vos, tranquilos. É que me olvidado de dicir que meus pais teñen unha tienda de xamóns e de viños buenos, E claro, os amigos do fillo sempre suele darlle algo, pero nestas condicións estou mirando que non, porque aquí Fermín, carai como ata, non será mariñeiro, pero... mira, 4 nudos, 3, ai, Dios mío, Jesús, e ahora ve que se vai soltar de aquí. Bueno, pues nada, aí está, non? Bien. Agora, quería que fixeres unha cousa, dos tres de Fermín, de Martín e José, cuál deles se parece, mellor hasta pode ser, a un notario? Hombre, claro que sí. Que sí, José? É notario? Usted é notario? Non. Mas non é notario? Non. Non, é que eu teño unha manía aos notarios. Non, é broma. O mellor hai algún aí. Pero bueno, entón que temos que facer, o José, se presta, entrábamos aquí os dous nesta cabina oscura, vale? Non, tranquilo, non me pasa nada. Nestas condicións é imposible pasar de algo, tranquilo. Mire, eu entro aquí e usted ponse aquí por diante. Por diante, aí así. Aí estamos ben, non, José? Bueno, e agora temos que facer... Bueno, non sei de que se ríen, A xente ten unhas mentes maliciosas de carai. Que sí? Bueno, mas tranquilo, aquí hai seriedade todo, non? Bueno, agora que eu pedía, Martín, se pudiera escoller eses dous paus, aí, e Fermín tamén. Entón vamos facer un pequeno entreno primeiro. Bueno, eu vou mandar subir o telón, non? E vos subides, subir telón, subir, hasta aí, vale? E cando vos mande baixar telón, vos baixar de golpe, vale? Mas solo cando mande. Claro, porque senón poden escoller aquí metidos no fregado, que si, José? Pois é un problema. Bueno, pois nada, a de 3 subimos o telón, vale? 1. E só baixar cando diga baixar, vale? 1, 2, 3, subir telón.
Baixar, perdón, baixar, baixar, baixar. Pido perdón por eso non ser capaz de facer unha homenaxe a Houdini. É que Houdini era único, era especial e só ele se conseguía libertar das cadeas da opresión. E agora, claro, terá que ser Fermín. Fermín, tens que me botar na marcha, non podemos seguir co espectáculo. Vale? Uf, mira que casi non pasa a sangra. Pasa. Bueno, José, aquí pasamos ben aí adentro. ¡Qué maravilla, hombre! Claro que sí. Ah, ahí está. Y ahora este. E bueno, estamos terminando. Temos un sojiño máis. Mas, se Fermín non é capaz de quitarme isto, non podemos facerlo. Aí está, gracias Fermín. E ahora, claro, ese de aí é o peor. Fermín, que tipo de nube é ese? Iso é moi raro, eh? Iso xa non será de marina, será de avións ou algo así. Aí está, moi bien. Aí está. Bueno, este tamén. Mira ti, deixarte solo, Fermín. Martín, nada. José, home, José xa é notario, xa. Home. A que sí? Bueno, pois por aí, ahora sacamos por aí, por aí, por aí, e ahora o peor, o do pescozo, e o da corbata. Bueno, pois aí está. Moi ben, un aplauso para Fermín. E un aplauso para Martín. Moitas gracias. E bueno, e un aplauso tamén para José. Claro que sí, José. Encantado e hasta la próxima. Bueno, seguimos. Seguimos. A ver, José, xa terminamos. Xa terminamos, José. Hai máis tempo, vale, vale. Bueno, pues nada, seguimos para este último sojo. Perdeu algo, José? A carteira? Non, non, a carteira... Ah! Ai, perdona, José, perdona. A chaqueta, claro. Bueno. Sí, non? Bueno, aí está. Señor José, que ya subo eu. E un aplauso para José. Encantado. Bueno, pues seguimos. Vamos a ver, ainda teño un soquinho máis. E este sí que nos vai interesar. Para este sojo vamos enseñar, non, mellor vos facelo. Sabeis esos papelitos que vos chegan á casa de Carrefour, de Lidl? Sabeis que son aburridos, non? Mira, isto non se inunda os buzóns, a que sí? E hai algúns que a veces venen fajos de 50, cuidadito. E vos que facéis con isto? Tirarlos. Non se pode tirar nada, e para máis no tempo que estamos en crisis. Hai que reciclar. Mirad, se non queredes reciclar vos, e agora ao final deixo aquí a miña dirección da miña casa, vale? E por cada papelito destes que me enviáis son 5 euros que vos dou, vale? É bo negocio, non? Home, se é un fajote de 50, mira aquí quanto non dá. Vai. Queréis máis? Tamén quereu. Ah, ti queres 50? Moi bien. Para 50 hai unha fórmula que é reciclar vos na casa. E facéis cada papelito destes 50 euros. 50 non, depende. Hai uns que ten máis valor, outros menos, depende do tipo de papel. Mira, mas 550 seguro que sale, eh? Mira, o que tedes que facer é doblar así a metade. Dobláis outra vez, aquí, outra vez por aquí, por aquí, por aquí. E xa está. Sabeis o que hai que facer agora? Soplar, nada máis. Mira, soplar así, mira. Soplamos, olha. Vos agora podéis coller
podeis coller e mandarnos a casa, mas se non podeis reciclar vos na casa. A que sí? Sabes? Non, é que non podo facer moitos máis. Só podo facer 2 papelitos ao mes. Porque eu autocobro de aquí, destes papelitos. Vale, vos podeis fazer o mesmo. Venga. No. Aí está. Bueno, e seguimos con o último xogo. E este último xogo sempre o dedico a alguén. E desta vez quería dedicarlo a miña amiga Patricia, porque pido un aplauso para ela, que o merece, e para estes nenos, e para os pais destes nenos, porque así se construí unha sociedade, con estas pequenas cousas, con estes pequenos matices, con colaborar, ir a colaborar a un sitio, colaborar a outro, e así de pequenos, cando sean grandes, o mellor, un deles pode ser un político, e pode ser un político con corazón, e pode ser un empresario con corazón, e pode ser o que sea. E así, no futuro, tal vez vivamos moito mellor e non tiñamos que pasar por estas cousas. Un aplauso para eles, venga. Se queréis, poderos poñer por aquí, os nenos, vale? Soy por aquí e sentarnos así. ¿Sí? Podéis giraros para lá, se queréis. E bueno, pois, este xogo vai ser feito con un patiño de papel e unhas gotiñas de agua. ¿Sí? E agua. Aí está. E con unha música moi bonita, mas antes da música vou pedir un forte aplauso para o señor do sonido, para o chico do sonido. E para o señor da cámara tamén, porque é o responsable de estar a poñer todas estas cousas bonitas a que o señor que está coa cámara aí arriba. Un aplauso para ele tamén, venga. E bueno, e agora sí, con a música, nos despedimos, vale? E xa sabes, contar comigo para o que faga falta, vale? Se podo, aí estarei. Moitas gracias. nos ponemos todos aquí, los peques con mano, vamos, nos sacamos una foto y a ustedes mil gracias. Recuerden que siempre estamos ayudando a los demás y gracias a vosotros por venir y darnos esa mano. Muchísimas gracias por asistir y bueno, estaremos aquí en cuanto nos necesiten. Buenas tardes. Vamos a la foto. Gracias, muchas gracias.